Boa tarde, Antón Sánchez, deputado da Nova no Parlamento de Galicia, un parlamento que xa está disolto outra vez, non? Estamos cunha redisolto. Estamos cunha convocatoria de eleccións para o 12 de xullo e a razón pola que contacto contigo é porque quería saber que valoración faz ti desta convocatoria, si estás de acordo, si non, que te parece que se convoque a eleccións o 12 de julio? Ben, xa se manifestou, non, por parte dos grupos da oposición unha posición de rexeitamento, sobre todo do xeito de facer as cousas, por riba de todo. O señor Feijóo que puxo por riba o cálculo electoral por riba da saúde das persoas e do interese xeral, e que, bueno, o único diálogo que fixo foi para cumplir o trámite, pero que el utilizou unilateralmente, non, as potestades que ten para convocar unhas eleccións con moitas incertidumes en canto ás garantías sanitarias e democráticas de que se poidan celebrar cunha certa normalidade. Pero dito eso, tamén son dos que digo que agora mesmo eso xa é un feito, e que o importante é centrarse en presentar unha alternativa a 11 anos dun goberno que foi en contra de todo o que nos salvou e que nos sacou as castañas do lume neste momento, que foi en contra da sanidade pública, en contra da xestión pública das residencias de maiores, en contra dun traballo de calidade, en contra dun modelo económico equilibrado. Entón, é o momento xa de mostrarlle á cidadanía que hai unha alternativa que vai ser plural, diversa, de varias forzas, pero que somos capaces de poñernos de acordo nun programa de cambio. E para mí eso é fundamental agora. Non vale de nada lamentarse nin falar de cuestións que xa son feitos, non? Antón, precisamente por iso, eu quería saber si é posible que a oposición vos puxera deste acordo. É dicir, a unha alternativa política a 11 anos de goberno, a unhas políticas específicas que o que fixeron foi deteriorar os servizos públicos clarísimamente, que o que fixeron foi ningunear institucións clarísimamente, que o que fixeron claramente utilizar os servizos públicos como a Televisión de Galicia, pois de xeito partidista e propagandístico. Si é, a miña pregunta é si ante iso vos poderedes poñer de acordo, porque ningunha das forzas políticas existentes per se pode conseguir unha alternativa, por moito que tiremos de números, por moito que tiremos de estatísticas e de enquisas. Alternativa pasa por un traballo en equipo, non? E iso é o que a xente se pregunta, moita xente que se pon en contacto comigo me pregunta, pero por que son incapaces de traballar xuntos, cando despois, por exemplo, nesta temporada quedou moi claro, nesta legislatura quedou moi claro que cando queredes vos podedes traballar xuntos e podedes presionar para facer cambios. De feito, por exemplo, o tema da mina de Touro, entre a presión social, o tema do hospital de Verín, outras moitas cousas, precisamente a unidade de acción da oposición foi quen de conseguir poñer a Feijóo entre as cortas. Ben, pois sí, eu creo que é imprescindible e creo que é unha realidade. Sei e estou seguro de que si os números como resultado das eleccións dan que o Partido Popular non ten maioría absoluta e tampouco a ten coa posible existencia de outros partidos de dereitas. Se a esquerda ten maioría, vai haber unha alternativa de goberno. De feito, tamén houve unidade de acción en moitas cousas, e iso reflexa que hai un programa de mínimos, que non é o ideal para cada unha das forzas, pero que hai un programa de mínimos que ten un percorrido enorme no noso país.
Por exemplo, hai unha defensa do sistema, dun sistema público forte, dunha sanidade pública, dunha educación pública, etc., que iso é un piar fundamental dun programa, despois de 11 anos, de socavar o sistema público en Galicia. Non? Hai unha aposta polo respecto á pluralidade nos medios de información públicos, que é unha das claves, non? Deste goberno Feijóo gebeliano, non? De que sustenta moito do seu poder nun control férreo deses medios de comunicación para convertilos en medios de propaganda do Partido Popular. Tamén hai un acordo en que temos que apostar en Galicia por un modelo económico máis equilibrado, máis sostible, baseándonos nas fortalezas que ten este país para desenvolverse endoxenamente. Bueno, creemos que hai puntos suficientes e que a xente ten que estar segura de que vai haber unha alternativa plural e diversa frente a estes 11 anos. Aina, e hai que explicitar, hai que facer chegada á xente, porque creemos que nos xogamos moito, non? Porque neste momento nos vamos a topar que o novo goberno vai ter que xestionar unha crise económica e social importantísima, e xa sabemos cal van ser as solucións que aporte o Partido Popular, que vai ser máis desigualdade, máis sufrimento para os de abaixo, frente a iso a responsabilidade de ter un goberno defenda, non, polo menos, os dereitos básicos de todas as persoas. Antón, ti pensas que hai garantías democráticas? É dicir, para ter un debate, unha campaña electoral en condicións, que se poda facer chegar esa mensaxe? Ben, si se quere pode compensarse unha situación que vai haber evidentemente de que hai que ter coidado, non, co contaxio, hai que seguirlle tendo respecto a este virus que sigue estando aí, que pode rebrotar. Por lo tanto, iso vai condicionar as eleccións e a forma de facer campaña. Pero habendo vontade, hai instrumentos que poderían compensar en parte. Por exemplo, a Televisión de Galicia, a Radio Galega, os medios públicos deberían de xogar un papel dando moito máis espacio a todas as forzas políticas, facendo máis debates, facendo debates setoriais, facendo entrevistas cos candidatos e cas candidatas, e iso compensaría a falla, ao mellor, de poder realizar unha campaña de actos clásicos, multitudinarios, de contacto coa xente. Pero eu estou convencido de que o Partido Popular, o señor Feijóo, vai tratar de que non haxa campaña, de que a campaña sea a mínima posible, de que os galegos e as galegas non escoiten as diferentes forzas políticas, que só escoiten unha verdade, non? Que é a verdade que sempre lle está repetindo o Partido Popular nos medios públicos. Eso sí que se podería compensar con vontade política, pero teño poucas esperanzas de que actualmente o Partido Popular vai a cambiar de rexistro, non? E vai a optar. Nos, eu creo que as forzas da oposición debemos de presentar unhas propostas comuns de plantexamento de campaña nese sentido. A campaña serve para que todos os cidadáns e todas as cidadáns poidan escoitar antes de escoller. Ben, hai medios para facelo en igualdade de condicións. E eses medios, sobre todo, son os medios públicos. Ben, hai posibilidade de facelo perfectamente, pois que se faga. Veremos o que o Partido Popular como reacciona, claro. Nestes casos, se está demostrado, pues, por exemplo, co que pasou nas eleccións en Francia, cando convocaron estas últimas eleccións municipais, ou, por exemplo, co caso de Polonia, que convocaron unhas eleccións en medio dunha pandemia, nunhas condicións máis que discutibles. Ao final, a presión internacional fixo que esas eleccións non seguiran adiante, se cancelaran, é común. Sí.
Pero está claro que unha das preocupacións tanto da xente polaca que estaba movéndose en contra desas eleccións como a xente que participou en Francia sinalan o alto, altísimo nivel de abstención. Que mensaxe lle mandarías ti a xente que nos está escoitando? Bueno, a xente intelixente, consciente, e polo tanto, pois vai a participar en maior ou menor medida dependendo das garantías que se que dé o proceso. E esas garantías non as coñecemos, porque non houve un proceso previo de diálogo e negociación cos grupos políticos. Que eso era o que debería de haber. É dicir, bueno, eu teño unha proposta de data, pero non é a proposta de data. É unha proposta de que eu demostro que pode haber garantías para facer unhas eleccións cunha campaña, con dereito á información, etc., e con dereito á participación o día da votación, sin poñer en risco a saúde. Si esas garantías non están claras e non se din, evidentemente, a participación pode baixar, o cual é un problema democrático tamén eso, non? Eso é o que faltou ese diálogo e negociación para decir, bueno, como se vai a poder desenvolver unha campaña electoral, como se vai a poder celebrar eses actos, como se vai a celebrar unha votación, como se vai a xestionar pois a asistencia ou non á mesa das persoas citadas, etcétera, etcétera, non? E iso, bueno, pois é algo que non é casualidade, non é froito da improvisación, sino que é unha cuestión moi pensada polo Partido Popular, que aproveitou dun xeito indecente unha crise sanitaria que centraba todas as preocupacións da xente neso, como non podía ser de outra maneira, para facer campaña electoral. Para aproveitar, para sacar réditos partidarios. E tiñan claro que querían convocar as eleccións nesta data para que houvese pouca campaña electoral, que era o momento donde as forzas a nivel mediático se igualan algo. E chegará a igualarse de todo, pero polo menos temos máis ou menos a lei nos ampara nos espacios de mediáticos, comunicativos, etc., nos ampara un pouco máis. Pero non, durante estes 2 meses, comparecencias casi diarias na Televisión de Galicia en horario de máxima audiencia e agora, pois, unha campaña de perfil baixo, perfecto para os seus intereses, pero non é nada democrático, non? Ti xa anunciaste que te retiras, non? Bueno, que non te presentes como candidato. Non me presento. Efectivamente. Sí. Pero hai unha cousa precisamente por esta campaña de perfil baixo, de todas esas circunstancias como se deron e que se seleccionaron, claramente había compromisos por parte do señor presidente de someterse a control parlamentario cada 15 días, despois de que houve moitísimas críticas por esa falta de control parlamentario. Agora, con estas eleccións, control cero, estades mirando que o que están aprobando o goberno en funcións, Antón? Estades sí, revisando? Primeiro, eu non me retiro da política, estarei participando en política sempre, pero sí que non vou nas listas, eso quería aclararlo, non desaparezo nin me vou, sino que vou estar aí axudando o que poida. E vou a seguir sendo deputado da Constitución do próximo Parlamento, non? Entón, eu mentras sexa deputado vou cumprir cas miñas funcións e entre elas está tamén o control o goberno. Dentro das competencias que ten un goberno unha vez convocadas as eleccións, que son menores, hai cuestións de menor importancia, pero claro que sí que seguimos pois seguimos fiscalizando a súa labor. Feito, recibimos consultas da xente, hoxe mesmo recibín un correo por un decreto sobre o turismo que se está elaborando, non? E eu pedirei información sobre eso. Bueno, pois seguimos, evidentemente, fiscalizando a labor do goberno. Bueno,
Antón, moitísimas grazas polo teu tempo. Como sempre, moitas grazas porque ademais esta convocatoria algúns pillolles de sorpresa. Me parece que vos xa sospeitabades algo, pero está en saber que o que pensades e tamén empezar a pensar en alternativas porque está claro que as necesitamos. Moitas sí, grazas. Eu creo eso moi importante e que a xente se movilice porque é moi importante o cambio nestas eleccións. Moi ben, pois moitas grazas. Grazas, Pilar.